Hola, son Raquel Castro, lectora, escritora e profesora. Eu fun a Espazo Lectura no ano 2016 a falar da miña obra As terapias da doutora Ledicia. A verdade é que foi unha experiencia ben bonita porque ali estaban os nenos desexosos de coñecerme e de facerme preguntas, nenos e nenas, que me sorprenderon gratamente con a interpretación moi orixinal desta obra de teatro. Espazo Lectura ten a facultade de achegar ao autor e a autora e as súas obras aos lectores máis cativos, creando neles a paixón pola lectura, esa vivencia maravillosa que ler e compartir as aventuras que veñen dentro dos libros. Para que ler o ser compartido nese espazo se faga moito máis ameno e gratificante. E por isto, polo que eu apoio unha biblioteca digna para Gondomar, unha biblioteca digna para Espazo Lectura.